está interno á propia lógica do capital. O sea, o capitalismo colapsa pola súa propia lógica, que ten que ver efectivamente coa necesidade de reducir o tempo socialmente de traballo, na competencia entre capitais e introducir con cambio tecnolóxico a este nivel. Neste sentido, o colapso da Unión Soviética é unha manifestación, unha primeira manifestación do colapso do capitalismo. Xa sei que isto parece un pouco extraño decirlo, pero desde a interpretación que estou facendo do proceso de que é o capital e de como e da súa lógica categorial, o colapso da Unión Soviética e dos países do leste finais dos 80 e primeiros 90 é unha primeira manifestación do colapso do capitalismo. Na medida en que esas sociedades, desde o punto de vista da revolución científico-tecnolóxica que empeza como resposta aos anos a crise dos 70, dentro do mercado mundial, porque eles están integrados no mercado mundial, non consiguen reducir o tempo socialmente de traballo na mesma velocidade que fan o resto das economías. E eles son as primeiras víctimas dese. Bueno, as primeiras non, hai outros fenómenos que se dan no mundo, pero unha das manifestacións dese proceso de agotamento progresivo do valor ten que ver con o colapso destes países que non resisten ese tipo de lógica competitiva. Bueno, entón, esa é a interpretación que eu fago do caso do colapso da Unión Soviética. Claro, agora hai unhas semanas hai unha televisión que xa había granxas en California que non traballaba ninguén, que están completamente robotizadas e automatizadas con inteligencia artificial, manexando todo tipo de variables climáticas, das propiedades da terra, etc. Manexado completamente. Isto é a tendencia no mundo agrario tamén, e unha tendencia que todo se vai acelerar, todo se está acelerando. Non somos conscientes desto, o sea, non somos conscientes da que se nos ven en riba. A xente non é consciente. O problema do colapso, o problema é que a xente resístese psicolóxicamente a pensar que vai haber un colapso. E o colapso está aquí. Xa chegou a partir da crise do 2008 e iso abre o proceso histórico. Non vai ser tampouco unha cousa de repente, pero a xente non é consciente da que se nos ven en riba. Os procesos de automatización e robotización están eclosionando e están adentrándose nos procesos industriais e productivos dunha maneira super acelerada. Todos os informes internacionais falan de reduccións do traballo, da cantidade de horas de traballo nos procesos de produccións radicais na próxima década. Non falo de 40 anos, de 50 anos, falo da próxima década. Xa están empezando, xa están aquí, non é unha cousa de futuro, están aquí xa. Este proceso non vai nin na agricultura nin ningún outro sector. É un proceso que vai a ser así, e que entra dentro desta lógica, que é unha lógica interna do propio sistema, non é algo que se explique porque a sustitución do traballo polas máquinas non é resultado da conflictividade laboral, como veñen a sostener, por exemplo, Negri, por exemplo, non é resultado da conflictividade laboral dos 70, é o resultado de que a crise dos 70 leva implicadas unha serie de, un agudizamento da luta competitiva por a apropiación do valor que fai isto imparable, porque non hai solución dentro do marco dunha xestión política. Por eso a democracia non consigue reorientarse programáticamente dentro deste proceso, e opta por este tema máis de retóricas
que realmente de políticas que teñan un impacto real, non? Bueno, con respecto á segunda cuestión, sobre o programa, claro, o problema é que nós temos unha visión do programa socialdemócrata tamén. Entón, as consignas do programa son mercadorías, é unha lógica mercantil, transaccional. Ti tes un problema, a ver, que consigna hai para solucionar ese problema? Que programa? Temos un problema, hai que decir como vamos a solucionar. Entón, os partidos políticos fan eso, como a lógica socialdemócrata, a lógica de entender un programa como unha transacción de mercado. Non hai solucións dese tipo para este tipo de situación na que vivimos. Non hai unha consigna que solucione o problema. Hai un programa histórico, pero non hai un programa transaccional. E o programa non é alguén desde unha exterioridade que di cal é o programa. A xente terá que buscar no seu antagonismo, no seu enfrentamento con esta sociedade do valor, terá que buscar as súas solucións. E terá que buscarlas porque non lle vai a dar outro remedio. A sociedade do valor non lle vai a dar solucións. O sea, o agotamento da resposta socialdemócrata, non? vai a ser moi evidente, a pesar de que os discursos sexan cada vez máis socialdemócratas. Por exemplo, o fenómeno de Podemos, digamos, que é moi... Aquí nos aferramos, na sociedade española nos aferramos a que ten que haber socialdemocracia como sexa. E estamos equivocados. Nos vamos a levar unha hostia, pero ben levada. Porque non hai marxe. E menos nun país que vai a ter unha desaparición de clases medias tremenda. Tremenda. Porque nese agotamento da produción de valor, a única maneira de competir no mercado mundial, se non estás na cabeza da tecnoloxía, vai a ser unha reducción do valor do traballo impresionante. Como fai o mundo asiático. Está facendo o mundo asiático. Nos vamos a parecernos cada vez máis ese mundo. Entón, se acabou o mundo das clases medias. Acabouse o mundo das clases medias. E iso non o asumimos ainda. Entón, non hai un programa como se as consignas foran mercadorías. Agora, como se fóramos ao médico e nos dera unha pastilla para o catarro. Isto non vai a ser así, ten que ser un programa histórico. Un programa que enfrenta realmente o valor como relación social. Pero este programa se construye desde as loitas da xente, desde como a xente consigue construir formas de producción, reinventa formas de tipo comunitario. Eso vai necesariamente tender por aí. Pero non vai a ser unha exterioridade que te diga, oye, esta é a consigna para resolver este problema. Pero a xente non lle vai quedar outro remedio. O sea, o colapso da sociedade de valor nos vai levar a eso, porque ademais é que non somos conscientes do que vai significar eso, do que xa está significado. E, por suposto, que vai haber xente que vai optar desesperadamente por solucións radicais de extrema dereita, porque non está garantizado que a saída desto sexa unha salida a salida do colapso sexa unha salida positiva, podeis saber. Non está garantizado para nada. Porque posiblemente tamén é certo que posiblemente pase e que o colapso sexa máis rápido que a posibilidade de buscar alternativas, de construir socialmente alternativas, que ese é o gran risco que temos. Pero non hai unha... Por exemplo, o que sí respecto ás teorías clásicas do colapso, toda a última parte do libro é unha crítica das teorías clásicas do colapso, eu non pero todas as visións como as de Ted Graham, etc., están todas criticadas no libro. As visións da Rosa Luxemburgo, as visións de Grossman, as visións de Pelmatic, todo iso está criticado no libro. Todas as teorías clásicas que son moi interesantes de analizar de todas maneiras, pero todas se basan na idea de, no fondo, o de subconsumo, no caso de Rosa Luxemburgo, ou no caso de sobreproducción de valor. E sempre esas visións teñen mecanismos de compensación, porque vas a ser unha idea de valor
en términos relativos, non en términos absolutos. Eu estou falando dunha caída absoluta da produción de valor, non relativo. Non se pode compensar un denominador con un numerador. Que todas as teorías do colapso basanse. Todas as teorías do colapso, sobre todo a de Grossman, que é a máis sofisticada, sempre plantexan a posibilidade da recuperación a través de desvalorización do capital, desvalorización do traballo, etc. Todas plantexan a posibilidade de recuperación, porque se basan na lei da caída tendencial da tasa de ganancia. O que eu plantexo no libro é moi crítico con esas visións. O sea, eu digo que non hai posibilidade de recompensación. O sea, que é caída absoluta a produción de valor. Non é compensable. Entón, hai todo... Porque as teorías clásicas do valor plantexan a posibilidade de recuperación. O sea, Grossman está plantexando que é posible mecanismos de compensación. O MATIC. Rosenberg é distinto. Rosenberg te plantea que se acabará o mundo precapitalista e que non haberá posibilidades para o capitalismo de seguir incorporando outra visión. Pero nese último capítulo tamén se fala de outra cousa, que eu tomo como referencia un libro que se chama Postcapitalismo, de Paul Mason, que tivo moita influencia, mellor non tanto aquí, pero no mundo anglosaxón foi bastante coñecido. Que esta visión, que, por exemplo, Paul Mason no libro parte das teorías clásicas e ven a decir que isto transitará, que nesta sociedade capitalista é un pouco Néstor negrista, posobrerista, non? A idea do posobrerismo, con esta idea do traballo cognitivo, é que nesta sociedade están xenerándose os xérmenes da nova sociedade. Esta, no fondo, é a cuestión, que vamos a... que da bella sociedade, do fin da bella sociedade, surxen os elementos da nova sociedade, que é poscapitalista. Eu tamén son crítico con esa visión. Esa visión de Negri, e a visión que toma Mason. Da sociedade poscapitalista como unha sociedade que é unha evolución, que os elementos da nova sociedade están na bella, se construyen na bella, sobre todo se construyen en torno aos elementos do capitalismo cognitivo, porque hai toda esta idea do coñecemento como ben común, como algo que o coñecemento que é a base do proceso de valor, e, por tanto, a idea esta de que hai unha socialización espontánea, que surxe do proceso de que o coñecemento, como ben común, toma unha centralidade no proceso de produción de valor. Bueno, eu dedico boa parte do libro a combatir todo ese enfoque, que eu creo que as cousas non van para nada por aí, pero para nada. Ainda que ese enfoque ten moito predicamento. Boa parte das teorías actuales sobre o poscapitalismo ou as teorías aceleracionistas, o aceleracionismo, vai por ese lado. Hai moitísima produción académica hoxe en día que está apostando por esa vía. Pero é un cano socialdemócrata típico. Claro, eu dedico o libro a desmontar que eso non ten o coñecemento de traballo morto. O sea, non é... É máis ben unha reducción do tempo socialmente necesario de traballo. Non ten nada que ver con un crecemento do tempo socialmente necesario. A única maneira, nun cambio tecnolóxico, de compensar a caída da produción de valor é ampliando o mercado. Esa é a única maneira. Eso foi o keynesianismo. O cambio tecnolóxico do Fordismo é iso, é dicir, consíguese compensar a caída do tempo socialmente necesario de produción en cada mercadoría vendendo moitas máis mercadorías. Consígues compatibilizar o crecemento dos beneficios empresariais co crecemento do salario, porque no crecemento do salario tes un incremento do mercado que te permite compensar. Eso funcionou despois da Segunda Guerra Mundial.
Pero por que non funciona agora? Porque agora a caída o incremento da productividade de traballo é infinitamente moito máis rápido. Non hai ampliación de mercado que soporte eso. E a relación con a natureza, o excedente que se xenera na relación na transformación da natureza, porque os custos ecolóxicos que implica a extracción do excedente cada vez son maiores. Vamos a ver. O sea, por un lado, non? O sea, a cuestión de que o keynesiano, por eso a máis allá dos keynesiana tampouco é posible, que a base do programa socialdemócrata clásico, non é posible. Non funciona. De feito, unha das características da saída desta crise que o keynesianismo non funciona. Xa non funcionou nos anos 70. É típica o fracaso de Mitterrand, non? Como política keynesiana. Non? Pero, respecto á natureza, o problema é que... Ese non toma pregunta, ten moitos pendientes. No, que venga conto, que venga conto. O problema da natureza é que, igual que o traballo, vamos a unha desvalorización da natureza. Porque, claro que o sistema recurre á ampliación do mercado. O sistema necesita recurrir á ampliación do mercado para compensar. Vai a intentar compensar como se esa caída de producción de valor, ampliando o mercado como se esa. Va a haber unha loita competitiva de guerras comerciais, cada vez vamos a ver o bestia estas cousas, ¿no? Pero claro, isto desde o punto de vista dos problemas que temos con a natureza son realmente incompatibles, porque ampliar o mercado quere decir producir máis, ¿no? E isto vai entrar en contradicción con moitos dos problemas de límite externo, porque aquí actúan dos límites, o límite interno do proceso de valorización e actúa o límite externo. E vamos a ver versións do capital, porque o capital ten un ADN, que é a súa lógica infinita de acumulación. O capital non pode concebirse como un límite, como que ten un límite histórico.